O Club Natural Sport de Ribeira pasa por ser un dos equipos máis laureados da historia do taekwondo a nivel nacional. No seu haber, conta con varios campeonatos de España e tamén autonómicos, e moitos dos seus deportistas conquistaron tamén logros importantes a nivel internacional. Esta mañá unha representación do club foi recibida no Salón de Plenos. O acto serviu tamén para facer balance dos logros acadados ao longo deste último ano. Esperemos estar moitas veces máis aquí. Eu quería intentar facer unha promesa. Primeiro unha petición a todos os deportistas que sigan adestrando así de ben. Mañán xa empezamos un novo ciclo. Que sigan adestrando así de ben, que sigan confiando en que non veñan resultados, virán, tarde ou temprano van a vir. E logo, vamos a facer aquí un reto, unha aposta, que intentaremos estar no 23 ou no 24 con algún trofeo máis importante. Intentaremos asaltar Europa e ala iremos, alcalde. O alcalde Manuel Ruiz destacou o traballo que ven desempeñando Natural Sport e aproveitou o acto para falar do proxecto do módulo de atletismo, no que se incluirá o Centro de Tecnificación de Deportes de Contacto, que agarda sexa en breve unha realidade. Empezamos con 700.000 euros, quedou desierto, volveu a salir por 1,5 millón, volveu a quedar desierto e agora van a sacar en menos de un mes por 2.700.000 euros. Xa si queda desierto, xa non sei a onde vamos a ir. Co cual, esperando que no verán estén obras, pois en menos de un ano e medio debíamos ter aí eses 3 novos tatamis que van a mellorar moito a preparación, o feito de ter intercambios, o feito de poder, xa mellorar o que é a vosa preparación. Como é costume neste tipo de recepcións oficiais, o acto rematou coa tradicional foto de familia ás portas da Casa Consistorial. Unha instantánea que, ademais dos integrantes do club, deportistas e directivos, se sumaron tamén representantes da Corporación Municipal.